O director do Instituto Galego de Vivenda e Solo reúnese cos alcaldes do Carballiño e de Maside para falar do novo polígono industrial que podería estar listo para o ano 2023. O director do Instituto Galego de Vivenda e Solo, Ediberto García, reuníase esta mañá cos alcaldes do Carballiño, Francisco Fumega, e de Maside, José Manuel Iglesias, para falar dos avances no desenvolvemento do solo industrial na zona. Os tres coincidían na necesidade de ampliación de solo industrial case esgotado e na necesidade de que xexa supramunicipal. Eh, a intención desta eh, xuntanza era pues, eh, facer ou seguir avanzando eh na eh ampliación do parque empresarial de Carballiño é con eh unha nova delimitación eh que eh afectará tamén ao concello de Maside. Eh logo dos meses de traballo eh previos que que vimos mantendo conxuntamente eh para posibilitar pois pues, eh ampliación do parque empresarial de Carballiño onde eh quedan exclusivamente pues, eh, menos de 10.000 metros cuadrados dispoñibles a disposición dos empresarios para que podan implantar as actividades empresariais, coincidimos na necesidade de que eh, pois, é importante eh, buscar eh, unha, eh, novas, eh, ou facilitar novas implantacións eh, con eh, ampliación deste parque, entendendo ademais eh, que eh, debe de eh, ser un parque de carácter supramunicipal e, polo tanto, que afecte eh, tanto o concello de Carballeño como o concello O 14 de xullo iniciouse unha modificación na área sectorial coa finalidade de outorgarlle a cualificación urbanística aos terreos para destinalos á área empresarial e inclúese unha superficie de 1,2 millóns de metros cadrados, 120 hectáreas. A previsión no ano próximo será de que poida comezar xa a súa execución por fases. Remata eh, o período de eh, exposición pública desta tramitación ambiental que se expuso pois, por eh, o plazo prácticamente pois, de, de un mes e dez días e eh, a intención é que eh, no mes de eh, novembro aproximadamente poda estar aprobado inicialmente eh, o documento de tal xeito que eh, pois eh, no primeiro semestre do ano que ven este eh, ámbito este definitivamente incorporado ao plan sectorial de donación de áreas empresariales para, para a partir dese momento empezar eh, a traballar eh, no seu eh, desenvolvemento eh, por fases, porque, lóxicamente, é un ámbito eh, de un millón doscentos mil metros cuadrados, é un, un ámbito eh, de solo empresarial eh, que se vai constituir eh, dos máis importantes da, da Comunidade Autónoma de Galicia en canto eh, a, a, a superficie, e, polo tanto, eh, executarase eh, por fases. O alcalde do Carballiño, Francisco Fumega, deu as grazas a Xunta pola colaboración asil neste proxecto o ver a necesidade da súa creación no interior galego. O nome do Concello de Maside e Edo de Carballiño dar as gracias a, a Heriberto, eh, de xeito personal, como director do IGUS, a Xunta como entidade polo, pola sensibilidade que tuveron cos, cos dous concellos hora de plantexar este, este proxecto. Entenderon que era fundamental para a Galicia interior, eh, para crear unha área metropolitana con Ourense, con, bueno, pois tratar de, de generar focos de, de concentración de poboación nunhas provincias que temos serios problemas de demográficos e de ocupación e, e nada máis, xa digo, agradecer eh, o interés, a rapidez, a celeridade e o compromiso pois, con este proxecto por parte de Uigus e da, da Xunta de Galicia. O alcalde de Maside, José Manuel Iglesias, puxo en valor a implicación do director o desprazarse en varias ocasións para coñecer a pé de campo as necesidades deste proxecto. Eu, agora, xa non como alcalde, si como técnico, que teño así un pouco de degeneración profesional, eh, que Heriberto viñera un día eh, en coche cos seus técnicos a patear a zona de Corzos eh, di moito de interés que hai por este, por este proxecto que o director do Igus eh, veña de Santiago eh, recorra os camiños xa non os asfaltados e diga que é un sitio ideal para ampliar o parque empresarial Carballiño Maside di moito da persona de Heriberto entón, darlle as gracias por esa implicación darlle as gracias arximiro Marnotes por a mão que nos está votando desde o principio realmente pois a implicación da xunta do Instituto Galego da Vivenda do Solo e de Sestur Galicia é máxima e Eso dixen outro día nunha entrevista a Maside, non podemos estar máis contentos e non podemos querer traballar máis para que ese parque empresarial deixe a luz o antes posible.